Pois, claro, imos trasladarnos, no, a Vigo a finales dos anos 60. A finales dos anos 60, no? Donde estabas e que cargo tenías? Bueno, eu estive ata o ano 1968, ata o verán de 1968, en Madrid, na Universidade de Madrid, na Escola Técnica Superior de Inxenieros Industriais. Eu xa era perito industrial, fui a estudiar estudios superiores, eso, en Madrid, e ali entrei no Partido Comunista, na Organización Universitaria do Partido Comunista de España. Logo, no verán do ano 68, volvín a Galicia, tamén porque, sendo un fillo un traballador, eu tiña complicado, pois, militar, estudiar, dar clases para sobrevivir, e, en fin, volvín aquí a Galicia, e nese verán, xa, coa xente moza, organicei unha levantada no mes de agosto ao general Inés Tacano no Círculo Mercantil de Vigo, que foi o meu bautismo de fogo, non? Entón, bueno, eu vim trasladado pola vía interna do partido, a organización de Vigo, do Partido Comunista de España, porque ata finais dese ano 1968 non fundamos en París o Partido Comunista de Galicia. E, bueno, a primeira responsabilidade que tive en Vigo foi organizar a xuventude comunista. Eu, naquel momento, pois, era un militante que estaba na dirección local do Partido Comunista en Vigo, e xa digo, tiña esa responsabilidade concreta. E nese momento que te atraía do PC ou do PCG? Bueno, eu creo que unha xeneración de mozos universitarios, e tamén o mesmo nas empresas, a xente máis nova entramos no Partido Comunista de España, porque era o único que loitaba contra a ditadura dun xeito aberto, non? Eu creo que ese é o secreto desa gran forza que o PC tiña tanto nas universidades como nas grandes fábricas en España, non? Levábamos pois eso, máis de 30 anos de dictadura, e aparte da dimensión política agobiante que eso tiña, pois tiña unha dimensión vital que hoxe é moi difícil de ver, non? E é que a vida era moi gris, como o nodo, en branco e negro, non? A pesar de que a nosa xeneración, digamos que a xeneración do 68, pois tiñamos unhas boas perspectivas, por exemplo, profesionais, non? Porque éramos un poucos os que chegábamos á universidade, fillos de obreiros como a mí, menos, non? Entón, que había saídas laborais as que quixéramos, non? Mira, con decirte que había 150.000 estudiantes en toda España universitarios, e hoxe hai 1,5 millón, non? É dicir, imaginadevos o elitista que era a universidade naqueles anos. E logo toparíamos empregos e vos empregos facilmente, non? Pero había unha insatisfacción que compartíamos co resto de Europa e do mundo, non? Porque o 68 foi esa insatisfacción dunha xeneración nova, a pesar de vivir nun momento económico positivo no mundo occidental, e de ser de constituir unha élite, digamos, ilustrada, de ser uns favorecidos pola sociedade, a maioría deles fillos de burgueses, etc. A pesar de eso estábamos insatisfeitos. Falábase moito daquela de realizarse, non? Non nos sentíamos realizados. E menos en España, que vivíamos, claro, baixo o xugo dun regime caduco e indecente e intolerable para unha mocedade que quer aire que respirar, non? En Vigo era este mesmo ambiente, non? O mesmo ambiente, pero peor. Como decirche? Eu viña de Madrid á universidade e ali vivíamos as organizacións clandestinas, particularmente o Partido Comunista, que era a mayoritaria, pois a luz pública, poñamos cartéis, facíamos asambleas, creamos un sindicato democrático de estudiantes da Universidade de Madrid nunha época en que naturalmente eso estaba totalmente prohibido, e actuábamos como
como se fóramos legais xa na propia universidade, o que o partido chamaba o que salía o rei daquelas zonas, as zonas de libertad. Entón vas a provincias, como se decía naquele entón, no? E é todo moito máis gris, eu diría que si é gris en general para toda España, en algunhas capitais de provincia é negro, non? É dicir, había moi pouca movilización, moito medo, perspectivas de calquera tipo, cultural, etc., menores, a pesar de que cando eu cheguei xa foran as folgas do ano 62, eu estaba en Vigo, que era unha capital, era e é a capital industrial de Galicia, pero vamos, xa che digo, foi un choque, non? Porque pasamos desa zona de libertad que era a Universidade de Madrid no ano 68 a un país asfixiado onde se vivía igual que nos anos 40 ou 50, con certa melloría económica como no resto de España, pero onde se vivía igual. E tamén con unha organización do partido moi pegada a unha clandestinidade total e a un traballo de aparato e sin experiencia nos movimentos sociais que fan frente á dictadura a luz pública, etc. Non había experiencia, estaban no ano 68, faltaban 4 anos para a folga do 72. Entón, claro, o que logo pasaría coa xuventude que se transformou que se foi hacia outras ámbitos ideolóxicos, pois en algunha medida pasoume a min tamén, non? De que ao vir da universidade e dese ambiente público no que se encadraba, digamos, o noso traballo político a un lugar onde non había movimentos sociais realmente e se traballaba máis todo detrás do telón, pois sí, foi un pouco sorprendente. De feito, cando eu organicei a levantada, e nesta cano o contacto meu co comité local do partido me criticou porque nada máis chegando a Vigo xa me facía coñecer pola policía cando nos estamos, certo, nos detuveron, pasamos pola comisaría, eles aínda non sabían moi ben da miña actividade e as detencións que tivera en Madrid, porque a policía franquista nese sentido era un desastre absoluto, é dicir, non había conexión de datos, non? Entón non sabían quen era eu, pero sí que xa me ficharon nada máis chegar ao mes seguinte, non? E claro, recibí unha reprimenda nese sentido, porque hai que estar na clandestinidade, non darlle posibilidades á Brigada Político-Social para que nos localice, etc., non? Pero bueno, de todas as maneiras, de aí desa levantada general en esta cano, pois salín un movimento juvenil que logo tería a súa importancia no tema que nos ocupa nesta entrevista. Pero neses 4 anos sí que conseguides moito apoio social, non? En esos 4 anos sí que a gente se vuelca un poquito co movimiento. Sí. En Vigo xira todo alrededor do movimento obreiro. Vigo participara de unha maneira importante, como outros núcleos obreiros na España franquista das folgas iniciadas en Asturias no ano 62. Se organizan comisións obreiras nas empresas e o movimento obreiro vai increcendo, non? Entre o ano 68 e o ano 1972 eu volvo a Vigo despois da miña etapa en Ourense, onde con meus compañeiros ali organizamos comisións campesiñas Ourense, que acabou, en fin, nunha acción represiva terrible con torturas e malos tratos por parte do réxime, e logo saín da cadea, estuve en Ourense, en Madrid, saín da caída, volvín a Ourense un tempo e logo a Vigo, no ano 72. Eu nese momento xa era membro do Comité Central do PC e tiña a responsabilidade en Vigo de levar a dirección desde o ámbito do partido do movimento obreiro. Dai, digamos, o papel que xoguei na folga do 72, vamos. Como se inicia esta folga? Bueno, como sabes, é unha folga que eu con algún compañeiro, con Eduardo Fernández, sacamos
unha revista Vigo Obreiro, de Comisións Obreiras de Vigo, e ali analizaba eu como a folga de marzo en Ferrol, pola masacre dos traballadores en Ferrol, tivo inmediatamente unha reacción solidaria por parte das empresas de Vigo, e iso durou un tempo. E logo no análisis que facía na editorial de Vigo Obreiro decíamos que iso é a preparación para unha folga propia general en Vigo. Eso en marzo e en setembro foi así. Por tanto, estábamos preparados. Cando en setembro empezaron con un conflito laboral en Citroën, os compañeiros Pontevedra e Bacariza do partido ali en Citroën se viron comigo e me decían que eles tiñan posibilidad polo convenio laboral de facer unha folga en Citroën. E entón, bueno, dimos luz verde a esa folga sabendo de que podía ser o lume que fai prender o campo, non? Porque, e así foi, sabíamos que tiñamos unha folga xeral pendiente en Vigo. Despediron aos compañeiros que iniciaron a folga en Citroën e por solidariedade con eles paramos as fábricas de todo Vigo. E, como sabes, esa folga durou 2 semanas e foi un modelo para algo que podía ser como facer unha folga xeral en réximen de dictadura, non? Un modelo universal, creo eu. Creo que funcionou moi ben con un sistema dun comité de folga xeral e dunha asamblea obreira que se fixo casi todos os días para donde os dirixentes sindicais, a maioría membros do partido, pois daban orientación sobre o que facer en cada día. Eu gardo daquela época un documento que aínda non publiquei, non? Pero é unha especie de diario da folga xeral onde analizo pois toda a información do comité de folga que nos juntábamos pola mañán e logo ordenaba as miñas ideas junto coas informacións que tiñamos para facer a folga do comité de folga xeral pola tarde. Logo entraba no sistema do partido, do aparato do partido e esa mesma noite, de madrugada, se repartía, aparecía en todo Vigo. Entón aí, nese diario, vou contando o que pasa cada día e como se toma, sobre todo ao final, a decisión de volver a traballar, porque unha folga se mide o seu resultado, o resultado dunha folga se mide por como se sabe volver ao traballo, como hai que saber terminar unha folga, eso. E nese sentido tamén foi un modelo a folga xeral de Vigo, porque frente aos que decían que había que continuar en folga hasta que non quede ni un solo despedido, se impuso a decisión que surde dos propios líderes sindicales e que eu asumía, etcétera, con división de opinións no comité do partido, pero que eu personalmente, como responsable último do movimento obrero, do punto de vista político, asumía de que había que saber volver e seguir loitando e presionando para que readmitan os despedidos, porque non tiñamos forza, abondo, para continuar indefinidamente en un contexto de ditadura unha folga xeral e podía ser muitísimo peor o resultado represivo, que xa era tremendo. A cidade estaba militarmente ocupada polos grupos de intervención rápida que tiñan as forzas do Corpo de Seguridade do Estado, etc. Pasara moita xente pola comisaría, houbera malos tratos, incluso algo máis que malos tratos, en algún caso, e bueno, se seguiu adiante, mentras se pudo, e cando non se pudo, antes de que se rompera a unidade nas asambleas, tanto de fábrica como na Asamblea Xeral Local de Vigo, se acordou retirarse.
unha retirada a tempo e logo acabouse conseguindo a readmisión do despedido en moitos casos, desgraciadamente, anos despois, porque beneficiados pola amnistía do ano 77, no? O cual, que quer decir? Pois que hubo moitas situacións familiares e humanas pois terribles, non? Porque de xente que non logrou traballo despois noutras empresas e pagou un precio grande. E un precio que pagou a clase obreira de Vigo na loita pola democracia, que non ten recoñecemento social algún, non? É dicir, nese sentido, ás veces, con compañeiros desos anos, non os que estábamos na dirección do movimento, senón, en fin, que aportaban desde outros niveis, etc., e que non acaban de entender, ás veces, se mereceu a pena, claro, mereceu a pena, porque conseguiuse con todos esos movimentos sociais, con toda esa actividade antifranquista á luz pública, pois un tránsito da ditadura á democracia que resultaba impensable considerando que esa folga xeral que fixemos en Vigo non se reproduzo no resto de España. É dicir, si no resto de España houbera unha folga xeral como a que hubo en Vigo, houbera caído a ditadura pola presión social dende a rúa. E non foi así, como sabemos todos, hubo que negociar cos sectores máis liberais do réxime franquista e dai saliu unha transición que implicou a superación da ditadura, entramos nun réxime democrático, etc., e con determinados lagoas, defectos ou todo o que se lle queira, pero que 40 anos despois aí sigue, non? E a democracia en España pois terá unha calidad relativa, pero desde logo é forte, non? E iso é o maior orgullo que temos os que loitamos naqueles movimentos políticos e sociais na última década da ditadura. E iso teñen claro. Non solamente temos claro os dirigentes daquele entón, é que o teñen claro os traballadores de base. Eu tive a fortuna de ser, xa dixen, fillo de traballadores, meu pai traballaba en Barreras, non? E cando o convencín para facer as súas memorias, o rapaz da aldea, se titulan, se ve moi claro como fai terminar a súa memoria no ano 76, o sea, facendo coincidir a súa xubilación co inicio dos movimentos á cara a transición á democracia, e con grande satisfacción, porque foi unha vitoria e tamén dende o punto de vista dos obreiros da base se ve así que supuso pagar un precio, pero tuvo un resultado moi positivo. Dadovos de conta que eu tuve un fillo, unha filla, que pudo facer unha carreira académica, profesional, etc., sin que se viera truncada, como nos pasou a toda esa xeración que saímos da universidade nos anos 60, truncada polo réxime e porque non soportábamos, dende o punto de vista ético personal, non facer nada ante un réxime que era invivible, que era insoportable, sobre todo para a xente máis nova. Xa se encargaban eles de que ti mismo pois te radicalizaran na loita contra o réxime, non? Porque desde o momento que te presionaban incluso para topar traballo e para mil cousas, unha vez que estabas fichado, pois ti mismo, por amor propio e por orgullo e convencido ademais que tiñamos razón na loita contra a ditadura, pois te afirmabas máis nas túas conviccións. E iso nos pasou a moitos centenares de miles, non? Hasta 4 millóns, creo eu, según os datos que se fixeron na época de Zapatero, que fomos de alguna maneira tocados pola represión nos últimos anos do franquismo. Imagínate, é unha minoría da sociedade española, pero unha minoría moi importante que logo xogou un papel, como sabemos, moi importante na historia da democracia española. Non me refiro só no Partido Comunista e etc., sino en general, incluso nutrindo todos os partidos, É dicir, nese sentido, aí se creou... Carlos, pero sí que a folga do 72 sí que foi, a forza foi a masa, non foi en ningún momento unha folga violenta.
Non, tiñamos como estrategia a estrategia do partido, que era producir un cambio pola vía da movilización social sin caer na violencia. Eso, como é sabido, dende que se acabou coa guerrilla a finais dos anos 40, se pasou a traballar dentro dos sindicatos verticais, a promover un movimento obrero, un movimento estudiantil, unha actividade sindical, unha actividade cultural, unha actividade política, sempre con medios pacíficos. E non é porque o dixéramos a dirección do movimento obreiro e a dirección do partido en Vigo, non, é que ademais era, digamos, a vontade da xente, senón a xente non saería á rúa, non? E saíamos á rúa, e saía das fábricas, e saía á rúa todos os días, non solamente para participar na Asamblea Xeral de cada día, non? Sino para facer manifestacións concentrándose nas fábricas, movéndose dunha fábrica a outra, facer grandes piquetes, non como agora, moverse dunha fábrica a outras para que paralicen, intentar paralizar o transporte público, facer cortes de tráfico, pero sempre pacíficos. A mí me decía Baldino nunha mesa redonda que fixemos no Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, me decía que insistira eu cando explicaba todo isto da folga do 72 pouco nese carácter pacífico que tuvo o movimento. A verdade é que o dou por sabido, pero a mellor para a xeración máis nova non, non? É dicir, o que é significativo históricamente dos movimentos sociais no final do franquismo é justamente ese carácter pacífico, senón simplemente estarías dándolle bazas á represión, que xa era forte. O sea, xa era forte. A min, cando nos prenderon os que estábamos organizando comisións campesiñas en Ourense, o tipo que un dos que foron a buscarme ao sitio onde vivía, unha vez que se enteraron onde vivía, estaban amartillando a pistola, cando nos era sabido, hasta a propia Liga Político-Social, que non era alá moi lúcida intelectualmente, sabía que nos estábamos, nese caso, nun movimento contra a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, movilizándonos pacíficamente, pero nos detiñan con pistola en man. E logo nos trataban con torturas que non eran moi distintas que se facían no País Vasco contra ETA. É dicir, nese sentido, había aí, digamos, unha desigualdade moi grande, é dicir, de xente pacífica que se está loitando contra a dictadura, facendo cousas, actividade sindical e política, que logo son legais nese momento. É dicir, todas as veces que pasei eu por comisaría e por a cadea, foi por actividades sindicais, ou por pertenecer a comisións obreiras, ou a comisións campesiñas, ou ao PC, non? É dicir, organizacións que hoxendía son legais. Eso é o que facíamos. Solo por eso se nos prendía ou se nos mataba, coas masacres en Ferrol, en Vitoria ou noutros lados, non? Ou nos torturaban, como foi o meu caso e de outros. No sé si, Carlos, como has dicho también que era un pouco inicio, no sé si nos puedes resumir brevemente que foi o que pasou en Ferrol. En perdón? En Ferrol. En Ferrol, en marzo, simplemente saliron os traballadores de Bazán en manifestación, como por un tema laboral, xa digo. O sea, por defender o punto de vista do traballador nun conflito laboral, matábante. E se montou a policía unha ametralladora nun lugar elevado e se ametrallou. E morreron 3, Daniel e Amador, feriron a Julio Neiros, un dirixente antigo de Comisións Obreiras e do partido, de ali, de Bazán, e, bueno, inmediatamente se paralizou a cidade, non? Foi a primeira folga xeral local que houve en Galicia, despois de tantos anos de dictadura, que tuvo inmediatamente a solidaridade de Vigo, e logo, como sabemos, en uns meses despois, en setembro, se fixo unha parecida en Vigo, pero máis prolongada, máis organizada, e tamén originada nun conflito laboral. O sea, por que os traballadores xogan un papel tan importante na loita pola democracia no final do franquismo? Porque cando querían mellorar as súas condicións de vida, inmediatamente eran reprimidos, porque era ilegal facer folga, organizar un sindicato, pedir melloras laborais, era ilegal. Eso para unha persona
educada en democracia, formada, nacida en democracia, que non ten, era ilegal. E entonces, por que eles salían á rúa contra a ditadura? Porque non lle deixaban, en primeirísimo lugar, non lle deixaban mellorar as súas condicións laborais. Porque no mundo laboral o traballador estaba inerme, é dicir, non tiña capacidade de ninguna defensa salvo o sindicato vertical, que como sabemos no sindicato vertical estaban empresarios e traballadores ao mesmo tempo. É dicir, que aí se utilizaba as instalacións do sindicato vertical para organizar o movimento obreiro, pero non supoñía unha defensa clara. Para poder defenderse había que facer asambleas, pero estaba prohibido. Había que facer manifestacións, pero estaba prohibido. Había que crear comisións obreiras, pero estaba prohibido. E así é como os traballadores se transforman, digamos, na vanguarda do movimento democrático en España. Algo que, logo, despois da transición, ninguén o reconoceu desde instancias oficiais e ninguén o agradeceu. E cando falo dos traballadores normais. E nós, en ese sentido, o único que aportábamos, como foi na folga do 72, é esa conexión entre as reivindicacións laborais e as reivindicacións políticas. É dicir, que iban xuntas. Hoxe se poden separar, os sindicatos son independentes dos partidos, etc. Daquela era moi complicado, porque os que queríamos cambiar a ditadura pola democracia e os que querían nas empresas moverse no ámbito exclusivamente sindical e mellorar as súas condicións de vida, nos atopábamos que era o mesmo, de feitos que empezaban pedindo melloras laborais, acababan no partido, e antes disso en comisión obreira, non? E esa é a cuestión, se politizaba todo de inmediato, e se encargaba a represión de politizar todo de inmediato. E toda esta situación, ¿no?, tamén fai que un montón de chavales novos, ¿no?, de rapaces novos, entre o partido, ¿no? Sí, o partido se renova en toda España coa mocedade que están na universidade, activa na universidade, que están activas nas grandes fábricas, pero, bueno, é unha característica histórica, unha invariante histórica, así, non momentos así de grandes cambios, sobre todo se hai riscos que afrontar, pois claro, é a xente máis nova a máis disposta, non? De feito, eu estou falando de todo iso, pero que eu tiña no ano 72 26 anos, non? E era membro do Comité Central do PCSA, e os meus compañeiros, o Baldino era un pouco maior, pero era uns 5 ou 8 anos maior, era o máis vello de todos eles, pero tiña 40 e pico anos, tiña 40 anos, era o máis vello, ademais éramos xente moito máis nova, eran 20 añeiros, non? É dicir, que decirvos, naturalmente, cando se dan esas obras históricas, esos cambios históricos, é a xente nova que toma o mando, entre outras cousas, porque ademais estamos falando de España, e da España franquista, porque a xeración maior, digamos que está moito máis tocada polo terror que implantou o franquismo dende o ano, en Galicia, dende o ano 1936, que incluso afectou a todo, e de feito foi unha lousa que tivemos sempre os movimentos sociais antifranquistas, de que había un sector xa de máis edad, etc., que non quería confrontarse coa ditadura. Se non houbera habido confrontación, logo non houbera sido posible esa negociación máis ou menos de igual a igual entre os que estábamos na oposición e os que estaban no goberno. Digo máis ou menos porque, claro, tiñan máis forza, porque tiñan as forzas armadas e as forzas dos corpos de seguridade do Estado. Pero, bueno, había unha presión exterior tamén e conseguimos o tránsito á democracia, que creo que foi un gran éxito nas condicións, na relación de forzas que existía naquel entón, que por moito que nos mobilizábamos, pois sempre era unha minoría, non sobrepasábamos os 4 millóns aos que fixen referencia, o sea, que a maioría da sociedade española non se mobilizaba, e aí o medo xogaba un papel, e xogou hasta o último momento. Eu creo que toda a xeración que viviu
a guerra e o primeiro franquismo non superou en toda a súa existencia o medo que creou ese xenocidio que fixeron de liquidar tantísima xente, hasta 130.000 que pensamos, os historiadores que piensan historiadores que se dedican a memoria histórica simplemente por pensar diferente, ou estar vinculados a ideoloxías ou organizacións que hoxe son legales. Creo un terror tremendo, que ese é o mérito da xeración do 68, non? Que superou ese medo e saliu á rúa contra a ditadura, non? Pagando un precio. E históricamente falando, desde o punto de vista das familias afectadas ou dos que resultaban máis afectados por esa represión, pois bueno, pois eso, tivemos que aturalo, non? Pero desde o punto de vista global, pois mereceu a pena, por suposto. E como parte destos mozos, ¿no? Pasa, ¿no? de la loita obrera a o que es o PCR, ao que é a OMLE, o PCR e o Grapo. Como é ese movimento? Bueno, teño unha visión sobre eso, digamos, un pouco externa das orixes do Grapo en Vigo, non? Pero tan directa porque, como decía, a miña volta de Madrid eu creei a Mocedade Comunista e aí logo entraron os irmáns Collazo, conectaron con algún membro do partido como Hierro, etcétera, de Barreras e crearon e entraron na ONGLE e logo no PCR e no Grapo. Se di que hai un lugar común de como en Vigo había un movimento obreiro moi forte, que entonces eso explica que nacera un grupo violento como Grapo. E eu estou en contra dese argumento. Como protagonista daqueles momentos, e tamén como historiador. É dicir, que hai que ver coa lupa o que pasou en Vigo. Por que en Vigo surdiu un grupo de obreros, e non obreros reducido, pero que logo se uniu ao Grapo, e non en Ferrol, que hubo un movimento obrero moi forte, ou no Baixo Llobregat, que hubo un movimento moi forte, ou en Vitoria, que hubo un movimento moi forte. Por que en Vigo? Non será porque o movimento obrero en Vigo fora violento, así xa expliquei que era un movimento pacífico, non? Tanto desde o punto de vista dos dirigentes como desde o punto de vista dos traballadores, non? Pois simplemente porque en Vigo hubo unha escisión política que deixou a esa mocedade que eu empecé a organizar entre o ano 68 e o ano 69, que foi cando, ao finais, cando marchei para Ourense. Neses 2 anos organizei unha xuventude comunista que transformouse na organización máis numerosa dentro da organización local do PCG. Ali, bueno, a partir do 69 xa é o PCG, non? E o que pasou é que ese comité das xuventudes comunistas era xente moi activa, quería facer moitas cousas e empezaron a criticar ao comité comarcal pola súa digamos, pola súa pasividade, diría eu. Entón, os primeiros desencontros foron por temas de funcionamento interno, non? No fondo, o Comité de Asuntos Comunistas quería sustituir ao Comité Comarcal para dirixilo todo. E o Comité Comarcal, naquel momento, eu, por desgracia, xa non estaba en Vigo, estaba en Ourense, noutras tarefas, etc. Non foi capaz de darlle un espacio a esa mocedade. Era un problema que tiña o PC en toda España, non? Entre a xeración máis nova, que fraguada nos movimentos sociais, e as direccións locais máis fraguadas máis ben na clandestinidade e nos traballos de aparato e todo eso. Non foi un caso específico de Vigo. Entón non foron capaces, e un dos irmáns Collazo, Ángel Collazo, viu a verme a Ourense. E claro, porque eu era a referencia deles, porque fora o que fundara
ese grupo da Xunta Comunista en Vigo, non? A queixarse do comité local, de que non lle daban espacio, de que non facían nada, aparte de repartir as publicacións do partido, etc. Creo que era unha crítica, digamos, por parte deles excesiva, que se explica por en fin, por ese afán dos mozos, de máis alá, dos maiores, etc., que é moi natural. Eu lle aconsellei que tiveran paciencia, que dialogaran co comité, que traballar dentro do partido fundamental, que hai que ser disciplinados, etc. Pero poñía a cara rara, notei eu que teñan algo raro, que teñan outras ideas na cabeza. Non me fixo ningunha crítica, collazo, a liña do partido nese momento, podía terlo dito, e non me fixo ningunha crítica á liña do partido. Así foi, non? A seguinte noticia que tuve é que se foran, non? Eu creo que aí, por desgracia, hubo ese fallo por parte da organización local, que tampouco que foi involuntario, porque quen podía pensar naquel momento que se iba a organización juvenil, pois podía acabar nun grupo terrorista, a verdad. Neso disculpo a meus compañeros naquel momento. Eu non estaba en Vigo, que fora quen creara esa organización, e non superon darlle continuidade e espacio ao que surdiu dali. Entonces, a partir dese momento se produce un contacto, non sei onde, empezan a ler cousas da ONLE e o capitán, o camarada Arenas, vai a Vigo e se reúne con eles. Aí está a clave de por que en Vigo surde esa organización que acaba, que sindicalmente se chama Organización Obreira, que acaba no Grapo. Simplemente porque eran uns jóvenes fora da disciplina do PC, que tiñamos unha liña determinada, e que entonces estaban buscando un planteamento político no que aterrizar, non? E dentro desa radicalidade propia da mocedade, a xente moza que estaban no PC, se non fora pola bella dirección do PC experimentada, etc., pois non sei tamén onde acabaríamos, non? Necesitábamos esa aportación de experiencia, porque non tiñamos formación ninguna, como lle pasou a estos mozos de Vigo. Non tiñan formación ninguna cando empezan, non? Se acaso, como todos, as lecturas, sobre todo de Lenin e todo eso, neste caso mal digeridas por unha orientación política que reciben por parte do camarada Arenas, orientada dende o principio a vía armada. Entonces aí empezan a desenvolver un desacordo político co PC. Pero se hubieran seguido dentro do PC, non hubiera habido en Vigo un grupo terrorista que, bueno, a súa acción se desenvolveu en toda España, pero tamén en Vigo, por exemplo, a masacre do ataque a Buzón, perdón, O furgón militar? Non, a furgoneta esa... Sí, o furgón blindado. A furgón blindado na carretera provincial. Probablemente o atentado máis sanguento e máis horroroso do Grapo aquí tuveron que facer xente de Vigo que coñecían a zona, etc. Entón, nese sentido, eu creo que, históricamente falando, hai que deixar ao movemento obreiro fora de calquera responsabilidade histórica no nacemento do grupo do Grapo en Vigo. De feito, eles logo perden, se tiñan algún apoio social coa organización obreira, ainda que participaron dunha maneira moi secundaria na folga xeral, pois tiñan xente en alguna fábrica, etc. Todo eso perderon cando pasaron ao Grapo. E pasaron a nunha situación de aillamento social tamén en Vigo e en Galicia.
Sabes que a diferencia entre o Grapo e ETA é que ETA sempre tivo un apoio social importante e, sin embargo, o Grapo non creou ningún partido como a Ribatasuna, nin cousa parecida, se aillou completamente de calquera parte da sociedade, incluso coa que eles, coa parte da sociedade que eles decían defender, como son os traballadores e todo eso. Entonces, naceu así, fora do movimento obreiro, fora do PC e fora dunha sociedade como a de Vigo, que seguiu desenvolvendo a súa actividade democrática de reivindicación sindical por vías pacíficas, etc., dunha maneira moi destacada, non? Porque o 72 foi un comenzo, non? Vigo hasta o día de hoxe. Logo, é a cidade onde hai máis manifestacións cada vez que pasa algo e onde no seu momento, cando foi a reconversión industrial, houve máis mobilización do movimento obreiro, o sea, seguiu o propio camiño iniciado coa folga do 72, que non ten nada que ver coa trayectoria deste Grapo e destos... ¿Qué crees que hubiera hecho falta para que estos jóvenes se hubieran creado en OPC? Pois non sei, eu creo que máis comprensión e por parte da dirección local do partido, digo autocríticamente, máis comprensión, non se fixo o suficiente para que se sentiran a gusto dentro do partido, porque xa digo que este problema é un problema, salvo na universidade, é un problema onde éramos todos mozos, é un problema general en toda España que tiña internamente o partido. Problema entre a bella xeneración da clandestinidade e a nova xeneración do movimento estudiantil e do novo movimento obreiro. E aquí, simplemente, en Vigo non se soupo. Creo que, bueno, insisto, eu disculparía tamén a meus camaradas naquele momento en Vigo, porque quen podía pensar que o feito de que se foran uns militantes, eso podía favorecer a un grupo terrorista como foi logo o Grapo. Pois a verdad. Tamén, bueno, hubo aquí outros intentos, pero distintos, como foi de FRAP, como foi en algún momento sectores da UPG, como o caso de Moncho Reboiras e todo eso, etc. Pero Galicia en general non foi non favoreceu moito, non? Hubo hasta o exército guerrillero de Galicia Ceibe, movimentos posteriores, pero nunca tuveron moito seguimento o que se chamaban a vía armada en Galicia, a diferencia non só do País Vasco, sino incluso tuvo menos que Cataluña e que outros lugares, non? Sempre primaron máis as movilizacións e os movimentos que seguiron unha vía pacífica. E por que é tan importante a visita do camarada Arenas? Bueno, porque eso dá conexión e vamos a ver, a orientación política que eles non tiveron, como tiveron no PC, a través de Santiago Carrillo, sobre todo, pero tamén en Galicia de Santiago Álvarez, de outros, etc., pois para él foi Manuel Pérez, creo que sí, Manuel Pérez. Esa é a diferencia, cando empezas, dependes moito de quen te apadrine, non? E neste caso, pois, un cambio aí, a máis, bastante rápido, e cando te estás formando, pois eres tamén moi vulnerable ás ideas que te meten. E esas ideas son do marxismo-leninismo, tal como entende a ONLE e o PC e o PCR, son mortais. Se pode utilizar ese término, o sea, que aí hai un problema na ideoloxía que leva non só a justificar o terrorismo, sino a facer o terrorismo. E que non é non podemos adscribir a todos os que se reclaman do marxismo-leninismo, ollo, porque hai grupos en España deses anos un pouco posteriores, digamos, a máis nos anos 70, como foi a ORT, o PT, o MC, que tamén se consideraba marxista-leninista, seguiron se acaso unha línea máis maoísta, etc., pero non se generaron ningún grupo armado, non?
Os únicos que o fixeron foi o Grapo e logo o Partido Marxista-Leninista do que saliu o FRAP, e nun momento dado, que o FRAP ao principio tamén non tiña esa definición pola vía armada. Entón, ese salto que se dá é un salto sobre todo ideolóxico. Eu sei que ás veces, por exemplo, en relación co País Vasco se dice criminais, se criminaliza. Naturalmente, a acción terrorista é terrible, non? Porque ten como objetivo, ademais, matar inocentes para crear un terror na sociedade, dai ven o término, e facilitar desa maneira, digamos, concesións políticas, non? Ou se quere, ou unha maior represión que obrigue a seguir a vía armada outros sectores da sociedade. Entón, nese sentido, hai que saber que non se trata de xente igual de delincuente que un que rouba ou que asesina, non? Senón que rouban, tamén fan atracos e asasinan por razóns de tipo ideolóxico. E se tú negas esa orixe ideolóxica, que non entendes nada. E cando o marxismo-leninismo se transforma nunha ideoloxía terrorista, se transforma no momento en que, digamos, os medios e os fins entran se revolven de maneira que non se distingue como debe ser un de outro. É dicir, que para un fin pacífico, se tú dis que estás disposto a utilizar a violencia, e faz un análisis equivocado, no sentido de que hai que utilizar a violencia para conseguir un fin, non a democracia, porque eles o que querían impoñer a dictadura do proletariado. Naturalmente, a partir dese momento, todo vale. E se todo vale, tú te liberas, digamos, da contrición moral de que matas xente, e iso te ensinaron na túa casa que iso é malo, matar xente. Pero se tú tes unha ideoloxía moi simple, pero moi asentada, de que son sacrificios que hai que facer, sempre sacrificas aos outros, claro, ainda que aos terroristas tamén lle toca morrer ás veces ou pasar pola prisión. Entón, se tú, desde o momento que aceptas eso, a partir dese momento eres unha persona que perdes un grado de humanidade importante, pero a orixe é ideolóxica, é dicir, e a cuestión está en como se traza esa estrategia de que hai que derrocar, o sea, que se pode derrocar pola violencia unha dictadura que demostrara sobradamente durante máis de 30 anos que tiña a capacidade de reprimir calquer, digamos, foco violento que se creara. E iso, ademais, se demostrara entre o ano 45 e 48 coa guerrilla antifranquista, que chegou a ter unha enorme forza cando entraron miles polo val de Arán, etc. E un apoio social que non tivo para nada a guerrilla antifranquista, que organizara o PC e outra organización, que non tivo para nada nin o FRAP nin o Grapo. E aí se demostrou claramente que nun contexto tan favorable como o fin da Segunda Guerra Mundial non había capacidade para derrocar por esa vía a dictadura. E a pesar de que había unha forza militar, como eran os guerrilleiros que estuveran na resistencia en toda Europa e que estaban dispostos a volver a España, e eran uns miles de guerrilleiros dispostos, non? E iso ao final se deu un marcha atrás, como sabemos, aí xogou un papel importante Carrillo, se fixo os que ocuparon parte do Pirineo volver a Francia, etc., porque se fixo un cálculo que é o que fallou no Grapo e no FRAP. Un cálculo, e é que por esa vía, aparte do sacrificio que supón tamén para nós, non somos capaces de derrubar a dictadura. Hai que cambiar a unha liña máis pacífica de movilización social. E iso que se trataba de guerrilla, que guerrilla supón apoio social, etc. E non de terrorismo, porque o PC nunca, nese sentido, foi terrorista, e a guerrilla non foi terrorista de matar inocentes para provocar un efecto político, nunca foi. Imagínate tú se matas a calquera que pasa pola rúa, ou porque é Guardia Civil, ou porque é político do PP, ou político do PSOE, ou calquera cousa. Imagínate tú ata que punto é unha estrategia
equivocada. É dicir, o horror ideolóxico é pensar que pola vía da violencia se consiguen eses fines, eso nada máis. E facer un traslado do que foi a Revolución Rusa ou a Revolución China ou a Revolución Cubana a unha situación como España. A incapacidade política para facer un análisis e trazar unha estrategia que poida ser victoriosa, como foi a estrategia do PC da mobilización pola democracia pacífica do conxunto da sociedade. Aí está o erro. Pero esto a lo mejor también tiene que ver, ¿no?, con la juventud de estos jóvenes que entran, la formación que tienen. ¿Cómo son los jóvenes, digamos, que empiezan a integrar el grapo? Bueno, os jóvenes, cando comenzan, son todos iguais, non? Somos todos iguais. Jóvenes estudiantes universitarios, jóvenes traballadores, etcétera, con unha, digamos, con unha capacidade de entrega idealista, como se pode decir, enorme, etcétera. Eu creo que é o mellor da xeración nova, non? É dicir, o mellor da xeración, e os máis estudiosos, que eu era de moi bo expediente académico e iso verifiquei na Universidade de Madrid, e os máis estudiosos que tamén sacrificamos, pois, deixar ás veces sin acabar estudios universitarios, etc., por meterse nunha causa que nos parecía que merecía a pena para dedicar, digamos, o tempo que un tiña, incluso para superar os riscos que supoñía a represión para calquera que quería organizar alguna actividade sindical ou política. Por lo tanto, a mocedade, como pasou en toda Europa na posguerra, que están a mocedade na resistencia, a mocedade sempre é a máis generosa, non? A máis. Por lo tanto, nese sentido, eu creo que esos jóvenes que entran no grapo ou calquera organización non eran moi distintos que os que entran no PC ou noutros grupos de esquerda, incluso de grupos de extrema esquerda. A generosidade dunha xuventud que o que quería é salir do réximen de dictadura e ir a un réximen socialista, diríamos, non? Que era o que nos unía todo, a idea de ir cara a un réximen socialista. E logo, pois, algúns eran máis stalinistas, como todos estes grupos marxistas-leninistas, e outros xa, dende o principio, éramos máis eurocomunistas, queríamos un réximen socialista que fora democrático, socialismo, libertade, como decía. Pero esos son diferencias que acaban sendo importantes, pero en origen éramos todos parecidos, non? Eu creo xóvenes que entregados a unha causa que ademais era moi necesaria tanto desde o punto de vista político como desde o punto de vista social. O que pasa é que un deriva a través da ideoloxía nun sentido ou noutro. A maioría desa mocedade derivamos pola vía do PC e dos movimentos sociais na universidade e nas fábricas maioritarios. A inmensa maioría. Eso que incluso dentro da extrema esquerda, os que se dedican a vía armada, como Grapo, FRAP, etc., é unha pequena minoría. A maioría, incluso, da extrema esquerda, trotskista ou maoísta, non está pola vía armada. Estamos falando de sectores mínimos. E como son tan mínimos e están tan aillados, para conseguir certo protagonismo, pois acuden a acciones violentas que, como todos sabemos, inmediatamente teñen un eco tremendo. E iso conta tamén, porque conta tamén o ego dos propios participantes. Nos mesmos éramos mozos, pero tamén tiñamos o noso ego, a noso afán de protagonismo, etc., que é humanamente necesario incluso para entregarte a calquera actividade e máis aún a causa social, non? Os implicados, etc., e claro, sentir a satisfacción de conseguir resultados. E claro, en vez de conseguir pola vía máis arriscada, porque te das a coñecer pola policía da movilización social pacífica, pois pola vía do terrorismo, pois claro, enche máis as páxinas dos periódicos. Tamén se che collen, che tratan máis duramente, inda que no tema da tortura, eu son testimuña deso, non se tratan moi diferente, non nos trataban moi diferente, sobre todo as dirixentes,
foras do PC, foras de calquera grupo deste terrorista. Nese sentido non había diferencia, pero, en fin, se corrían riscos. De feito, mataron a tiros a Abelardo Collazo en Vigo, non? O cual, pois, como a morte a tiros de Moncho Reboiras en Ferrol, non? Pois é algo que, por certo, hai que reivindicar, que se estudie como parte da memoria histórica como se produceron estos asesinatos. Non solamente os mortos de Ferrol, porque nós estamos contra o GAL, non? Entonces, igual que contra ETA o sistema non era matalos de maneira extrajudicial, o mismo podemos decir no caso de Moncho Reboiras ou de Abelardo Collazo, non? Porque había, naturalmente, a legal, e logo, ademais, como desenvolveron un traballo durante a transición e sendo xa legais as organizacións políticas, pois aí debe actuar a xusticia nun momento dado para ver como se produciron, non só os atentados do Grapo, que isto xa se está a facer, senón tamén como mataron a Abelardo Collazo. Claro, os que fomos compañeros no momento dado, pois sempre doi, non? Que ao final acaben matando un a tiros. Ainda que levara un camiño político equivocado en canto a táctica e estrategia é inhumano, non? Porque tú non podes construir unha sociedade mellor matando xente inocente e non inocente. Así non se construye nada, sobre todo pola vía do terrorismo, que non estamos falando como se dera unha historia de insurreccións ou guerrillas, senón pola vía do terrorismo, que é elixir unha víctima, etc., pensando no efecto que iso pode ter na opinión pública e coa vana ilusión de que no momento dado podan negociar contigo, como intentou ETA, pois unhas concesións políticas, cando todo o contrario, co Grapo ni sequera se chegou a negociar que deixaran as armas, é dicir, que iso acabou, se acaso, de peor maneira que ETA. Porque luego, además, no sé hasta qué punto se van desvirtuando, ¿no? Un poquito esa ideología también, cuando ya se pasa la transición y se pasa un poco a una democracia. ¿Cómo vives tú también este? Bueno, eso foi a parte que para os que vivimos aquela época máis difícil de asumir. Se acaso, no caso de ETA está máis estudiado, non? Porque ETA mata moito máis en democracia que en dictadura. Cando foi o xuicio de Burgos, nós non mobilizamos en favor dos presos de ETA. Cando foi o de Humberto Baena, que era de Vigo, etc., nos mobilizamos en Vigo. Eu recordo que fixemos unha manifestación na carretera provincial, onde logo foi o atentado do Grapo por Humberto, non? A pesar de ser organizacións coas que non coincidíamos na súa estrategia política. Pero esa estrategia política en democracia sí que non ten sentido ningún, porque unha vez que os movimentos sociais e políticos antifranquistas temos posibilidad de traballar nas institucións democráticas abertamente, etc., pois naturalmente había que hai que seguir e conseguir o apoio da población para gañar unhas eleccións e ter un goberno de esquerdas, como xa temos agora, no momento. O se mismo, é dicir, que nese sentido había insistir na vía terrorista, aí xa inmediatamente, sobre todo, moito máis equivocado e moito peor. Por iso, esa parte do Grapo, eu seguina como todos pola prensa, dunha maneira con moita máis distancia, e creo que o que falábamos desa mocedad cando comeza, xenerosa e todo eso desaparece moi pronto, e na parte do Grapo que ten que ver coas súas accións en democracia, aí realmente eu xa creo que non se pode falar de dunha xuventude, digamos, que espontaneamente ten ideais, quere cousas positivas para os traballadores e todo eso. Eu creo que xa para calquera que tivera dous dedos de frente tiña que quedar claro
o que estaba se loitando contra a democracia que apoiábamos todos, non contra unha ditadura, contra a democracia que apoiábamos todos. E aí, a partir de aí, eso, digamos, se descompón hasta os 17 presos que teñen hoxe, e a situación actual, onde a falta de autocrítica leva a que solamente Silva Sande se arrepentira dos erros cometidos e dese erro de estrategia e das víctimas que produzo o Grapo. Os restantes 16 eu creo que siguen pensando, non sei, porque claro, siguen pensando que estivo ben o que fixeron, e incluso mereceu tanto coste, non digo só polas víctimas, sino tamén por eles mesmos, todo ese esforzo. É dicir, como é que non hai autocrítica ninguna? Por lo menos en ETA hai certo grado de autocrítica. É que non hai unha obriga de dicirlle a xente nos equivocamos por esa vía. Conseguimos todo o contrario. Recordade, cando de Villaescusa, que durante a transición empezaron a desviarse completamente de calquer vía racional, porque eles facían secuestros e mataban militares e policías para provocar un endurecemento do réximen e máis represión, e pensando, vivían fora da realidade, pensando de que a xente tamén seguiría a vía armada. A xente, naturalmente, se hai máis represión, todavía se refuxia máis na súa casa, non? Sería todo o contrario, pero de maneira involuntaria ou voluntariamente, non o sei, pois se falaba de infiltración policial, en fin, non sei o que puida haber deso de verdad, pero igual que coas brigadas rosas en Italia, aquí na transición, o Grapo, realmente, quixeran ou non, lle fixeron o cardo gordo á ultradereita e aos sectores militares que non querían que España transitara cara a democracia, co cual, fíxate a donde chegamos. Xa non digo desde o punto de vista humano dos mortos inocentes que provocaron ele, sino desde o punto de vista da estrategia política. É dicir, que hasta que punto, digamos, un ADN ideolóxico equivocado que pode conter favorecer ese cáncer que é o terrorismo nunha organización que para nada pode reivindicarse históricamente falando, nin no exército republicano, nin na guerrilla, nin na resistencia, nin para nada, que non teña nada que ver co tema do terrorismo individualizado que practicou o Grapo e outros grupos. Estamos esperando esas dúas cousas. Primeiro, que se investigue o asesinato de Abelardo Collazo e que os seus compañeiros fagan autocrítica e que se pregunten si pagou a pena tanto sacrificio, tantos inocentes mortos pola man deles e tamén os mortos e os anos de cárcel que tuveron que pasar, que teñen que pasar os que están na cadea. Pues yo creo que ya